Bueno, boas tardes a todos. Imos dar comenzo á Comisión Informativa de Termalismo, Turismo e Medio Ambiente previa ao pleno ordinario do mes de xaneiro. Señor secretario, temos quórum suficiente? Moi ben. O primeiro punto é a acta anterior, que é correspondente á ordinaria do día 14 de decembro de 2017. Algúnha alegación, algo que aportar ou aprobámola por unanimidade? Moi ben, moitas gracias. Segundo punto, mocións de urxencia. Non me consta. E terceiro punto, rogos e preguntas. Sí. Gracias, señora presidenta. Boa tarde outra vez a todos e a todas. Eu teño unha cuestión a respecto de unha noticia que salió hoxe en prensa, que é o anuncio por parte do señor presidente de inversores para o hotel termal da cidade. Primeiro de nada, bueno, dicir que nos queixaron unha vez máis de que este tipo de anuncios se falan en prensa e non nos chega a nosa información previamente, e en todo caso pedirlle se teñen algunha información a respecto deste tema que nos poidan adiantar, que nos poidan explicar agora, pois con un pouco con máis detalle en que consiste ou que previsións teñen a respecto desta noticia que salía, como digo, xe na prensa. Moitas gracias. Bueno, pois eu agora que non dispoño de ningunha información concreta deste tema para poder darlles, pero, bueno, trasladarémolo e contestaremoslle. Moi ben. Algún outro rogo ou pregunta, sí? Hola, moi boas tardes outra vez. Eu, si, dúas cuestións. Na outra comisión, a anterior comisión do mes pasado, a nosa compañera Isabel fixe unha pregunta, bueno, sobre a execución, do grado de execución do plan termal ourense. Sí que é verdade que nos contestaran, pero, bueno, a forma de contestación nos parece un pouco escasa, porque nos di que no último informe de data de decembro de 2016 o grado de cumprimento é do 54,6%, é dicir, só se nos reflexe o grado de cumprimento. O que vamos a pedir agora é o grado de cumprimento en decembro de 2017, pero tamén unha relación detallada de actuacións. Vale, que con respecto ao anterior pedíase só o porcentaxe de cumprimento, entón a valoración faise a final de ano, por iso era con respecto ao 16. Sí que é verdade, pero como nos resultaba un pouco escasa, dicíamos, bueno, que non era a contestación toda adecuada, por iso dixola que non recibíramos documentación, sí que ven máis, sí que recibimos, pero o que decíamos, non era exactamente todo o que pedíamos. E logo tamén outra cuestión, unha pregunta que fixen eu na comisión do mes pasado sobre a rede de albergues, que se nos podían decir, porque hai xente que estaría interesada na activación desa rede, se aprobou xa en pleno do mediados do ano pasado, queríamos saber un pouco como está, se fixeron algunha primeira reunión. Con respecto á rede de albergues, está traballando a través do INORDE, o xerente do INORDE, quen está levando un pouco ese tema, está facendo as consultas diversas, porque o que se quere ter en marcha, estáse falando tamén co que serán os organizadores do Xacobeo 2021, para que este todo en marcha para antes da fecha do Xacobeo. Entón é unha cousa que se está levando a través do xerente do INORDE, que é onde se vai, digamos, a encauzar todo o que é o tema da rede de albergues. Todo encauzado hacia o Xacobeo. Hacia o Xacobeo, efectivamente, hacia o Xacobeo 2021. Bueno, é verdade que hai albergues que non pasan por Camiño de Santiago. Actualmente albergues que están considerados... Correcto, sí, pero estás enfocando un pouco así. Para hacia eso. Efectivamente, sí. É verdade que albergues da provincia hai algúns que non pasan por Camiño. Correcto, sí. Moi ben, gracias. Algúnha outra cuestión? Entón, bueno, damos por rematada esta comisión. Moitas gracias.